Ola, son Luísa Villalta. Queres coñecerme un pouquiño mellor? Imos facelo a través deste concurso. Quen quere ser Luísa Villalta? Para xogar, tes que dicir cal crees que é a resposta correcta. E bule, soamente tes 1 minuto para responder. Primeira pregunta. Onde é cando nacín? A. En Santiago no 1957, B. Na Coruña no 1957, C. Na Coruña no 1967 e D. En Perú no 2000. E a resposta correcta é B. Na Coruña no 1957. Segunda pregunta. Que estudios fixen? A. Filoloxía hispánica e galego-portuguesa. B. Maxisterio. C. Pedagogía. D. Dereito. E a resposta correcta é A. Filoloxía hispánica e galego-portuguesa. Terceira pregunta. En que instrumento fun titulada superior? A. Na frauta traveseira. B. En piano. C. En violín. D. Na viola.
E a resposta correcta é C, en violín. Cuarta pregunta. Que aprobei no ano 1988? A. O carné de conducir. B. O exame do nivel superior de inglés. C. As oposicións a mestra. E D. O curso de primeiros auxilios. E a resposta correcta é C. As oposicións a mestra. Quinta pregunta. Desenvolvín unha intensa actividade cultural máis facendo que A. Seminarios e recitais de poesía. B. Discursos políticos. C. Contacontos nos colexios. E D. Cantante de orquestra. E a resposta correcta é A. Seminarios e recitais de poesía. Sexta pregunta. En que entidades participei? A. Na Asociación pola Defensa da Natureza. B. No Grupo Cultural e Folclórico da Coruña. C. No coro da miña igrexa. E D. Na Mesa pola Normalización Lingüística, entre outras.
E a resposta correcta é D, na Mesa pola Normalización Lingüística, entre outras. Sétima pregunta. Entre as miñas poesías publicadas están A. Ruido, papagaio, as palabras ingrávidas. B. Romanceiro xitano. C. Poema para Lucía, poesía do mar. E D. Cantares gallegos e negra sombra. E a resposta correcta é A. Ruido, papagaio e as palabras ingrávidas. Oitava pregunta. Entre as miñas obras teatrais están A. O Paseo das Esfinxes e Concerto para un home só. B. Agarimos e o amor. C. Xulia e Xulio e Cabezóns. E D. Rueiro pola vida e A casiña da pastora. E a resposta correcta é A. O Paseo das Esfinxes e Concerto para un home só. Novena pregunta. Samorrín, en que ano e de que? A. No ano 2000 de cancro. B. No ano 2020 por mor da Covid. C. Aínda estou viva, mentinche. E D. No ano 2004 de meninxite.
E a resposta correcta é no ano 2004 de meninxite. Décima pregunta. Que fixeron poetas e escritores galegos despois do meu enterro? A. Fixeron unha festa. B. Choraron moito. C. Un acto con poesía recitada con fondo de violín. E D. Tiraron as miñas cinzas ao mar. E a resposta correcta é C. Un acto con poesía recitada con fondo de violín. Decimoprimeira pregunta. Na cidade da Coruña puxéronlle o meu nome a que? A unha praia. B. A un edificio. C. A un colexio. E D. A unha rúa. E a resposta correcta é D. A unha rúa. Decimosegunda pregunta. Que ano se me adica o Día das Letras Galegas? A. O 2020. B. 2021. C. 2024. D. 1999.
E a resposta correcta é C, no ano 2024. E ata aquí o concurso de Quen quere ser Luísa Villalta? Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.